Por 7 camiños chegan ata aquí, por 7 camiños son os peregrinos. Meu señor Santiago, que estás en Galicia, dende todo o mundo veñen con ledicia.
콘테이너야. Hostia, deixa uma câmera aqui, cabrão. Ah, la cámara.
tocando, que ás veces están parados. Tiño que ir eu por aí a aprenderlles a brindar. Aprendolles a brindar, aprendolles os primeiros, despois tenche dous oficios, brindadores e gaiteiros.